Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Cando fixen o meu primeiro vídeo sobre o kéfir, xurdiron moitísimas preguntas que me fixestedes chegar. Dudas e cuestións que en moitos casos son como comúns, que casi todas vos tendes como as mismas preguntas. E neste vídeo vou a tratar de respostar a todo canto me preguntastedes. E vamos alá con todo ese aluvión de preguntas que me fixestedes chegar. Antes de nada, quería vos pedir que vos suscribirades ao canal, porque é totalmente gratuito, e a min idesme a axudar desa maneira, mirando os vídeos, compartíndoos e suscribíndovos. Tomín boa nota de todas as preguntas que me fixéstedes e vamos alá ca primeira. Donde se consigue o kéfir? Como se consigue? Esa é unha pregunta que me fixéstedes moitísimo. Antes de nada, vamos a chamarlle ben polo nombre. Kéfir é o resultado de haber posto a fermentar os búlgaros, ou os nódulos, ou pajaritos, ten moitos nombres, pero son como a comunidade de bacterias e levaduras que se meten dentro do leite para que o leite fermente e forme, fabrique o kéfir. Entón, eu sei que a pregunta é onde se consiguen os búlgaros. Realmente, hai como unha norma non escrita de que non se debería facer negocio con eles. Deberíanse de regalar. E así é como fai a maioría da xente. Tamén é verdad que seguro que se poden comprar en algún sitio a través de internet, pois seguro que é facilísimo de encontrar. Pero eu recoméndovos que lle preguntedes pois a algún grupo de amistades que teñades ou a algún grupo de, non sei, de gimnasia ou nas vosas redes sociales, que seguro que hai alguén cerca de vos que vos los pode dar, porque os búlgaros reprodúcense moi rápido, e máis agora que vai a empezar a chegar a primavera e o verán, que co calor, pois crecen moito máis rápido, e quen ten, estou segura que non ten problema ningún en dárbolos. O sea, como conseguilos? Ou conseguindo que alguén vos los regale, ou comprándos, non sei moi ben, a través de internet ou así. Si mezclamos yogur máis kéfir comercial e máis leite fresca, conseguimos facer kéfir? Non. Non, porque o kéfir, o sea, os nódulos, aliméntanse do azúcar natural que ten a leite, o sea, de lactosa. E mezclar leite con yogur e con kéfir comercial pódese tomar, pero non che vai a fabricar kéfir. O kéfir solo se fabrica, solo se consigue a través da fermentación que provocan os nódulos, ca súa alimentación. Así que, non, o kéfir solo, exclusivamente se pode facer cos nódulos, cos búlgaros. Diferencia entre kéfir e nódulos. O kéfir é o resultado de que os nódulos se alimentasen do leite, e os nódulos ou búlgaros ou pajaritos, que se chaman, son a comunidade de bacterias e levaduras que se van a alimentar do leite, van a fermentar para que nós obteñamos o kéfir. Si non tomas leite, que alternativas teño? Si non tomas leite, non podes tomar kéfir, porque os nódulos de leite, estou falando, todo este vídeo vai a ser sobre nódulos de leite, porque tamén hai nódulos de agua, o sea, pódese facer kéfir con agua, pero son outro tipo de levaduras. Si non tomas leite, non te podes alimentar co kéfir, porque é verdad que ao mellor cada 2 ou 3 veces que alimentes os nódulos podes botar un leite vegetal, non sei, de coco ou de avena ou así, pero os nódulos non van a estar ben alimentados porque o que comen é a lactosa, o sea, o azúcar que contén o leite naturalmente. Si lle botamos un leite vegetal que non teña lactosa, os búlgaros non van a estar ben, non van a sobrevivir,
porque lle falta o seu alimento. Entón, no caso de que non tomes leite ou non podas tomar leite ou non queiras tomar leite, tens que buscar outras alternativas. Por exemplo, o kéfir de agua. Tamén direi que hai moitísima xente que é intolerante á lactosa e que o kéfir o pode tomar, sempre cando estea ben fermentado, porque imaginádvos, por exemplo, si sacamos os nódulos do leite antes de que acabe de fermentar ben, antes das 24 horas, por exemplo, pode ser que non todo o leite estea fermentado, entón que teña aínda algo de lactosa. Así que se eres intolerante á lactosa, ou alérgico ou así, tens que procurar que o kéfir estea ben fermentado. É o mismo kéfir que leite preso? Non. O leite preso é o leite crudo que deixamos en temperatura ambiente sempre cando faga calor, porque necesita calor, que se cuaja formando como unha especie de yogur. E o kéfir é un probiótico, o sea, fermentado, e non ten nada que ver. Os nódulos fabrícanse deixando a fermentar leite? De ningunha maneira, non. É imposible. Por que? Se deixas fermentar leite aí a temperatura ambiente durante, non sei, unha semana ou 2 semanas ou non sei, podes chegar a ver algo no fondo do leite que che poda facer pensar que son nódulos de kéfir, pero iso non é así. Os nódulos de kéfir non se poden fabricar de ningunha maneira, pois polo mesmo motivo que non se pode fabricar unha galiña, por exemplo, ou unha jirafa. O sea, formouse fai, pois non sei, 8.000 ou 10.000 anos, unha comunidade de bacterias e fermentos que decidiron unirse porque as condicións que as rodeaban eran adecuadas e formaron os búlgaros. Pero non é algo que se poda fabricar a hora da nada. O sea, os búlgaros que temos hoxe en día son os descendientes dos primeiros que se formaron fai, pois non sei, 8 ou 10.000 anos, desde que se teña consciencia de que temos os primeiros búlgaros. Son os fillos dos fillos dos fillos dos fillos dos fillos dos fillos. Así como non podemos fabricar unha vaca, non podemos fabricar búlgaros de ningunha das maneiras. Outra pregunta, así moi frecuente, é como se poden conservar os nódulos para descansar, non? Ou pode ser por varios motivos, pode ser porque vas de vacacións ou porque queres descansar unha temporada de tomar kéfir a diario ou porque formáronseche tantos nódulos ao ir facendo o fermento cada día van crecendo e ao mellor atopaste con moitos nódulos e non tes a quen regalarlos inmediatamente, non? Entón a pregunta sería como conservalos. Si o que queres facer é descansar unha temporada solo, un mes ou un mes e pico ou 2, os nódulos pódense conservar na nevera. Ti botas igual o leite, poslle unha tela para que respire, recordade que os nódulos van a formar unha fermentación. En todas as fermentacións de todos os alimentos do mundo vai haber un intercambio de gases, porque se forma CO2 e máis un pouquiño de alcohol. Entón non pode estar cerrado hermético, porque non queremos conseguir facer unha bebida espumosa, non? Como, por exemplo, o champán de sabujeiro ou así. Entón ten que haber un intercambio de gases. Vos deixádelo na nevera sin problema ningún durante 2 ou 3 meses e eses nódulos non ten por que pasarlle nada. En leite, o sea, deixalos no cacharro con leite, sin lle tocar. Despois, sí que para reactivalos, pois hai que colar eso, non se pode tomar porque estaría demasiado ácido, alimentanse os nódulos, vólvese a desbotar ese leite, e xa na segunda ou na terceira vez que alimentes os nódulos xa están reactivados perfectamente para volver a tomar o kéfir a diario. Tamén se poden conservar no congelador, que para min é a mellor das maneiras. Sempre cando vou formando demasiados nódulos non teño a quen llos dar,
metos no congelador. Alguén me preguntaba se era mellor poñelos en un cacharro de plástico ou en cristal. Depende. Se o plástico é duro e apto para o congelador, pois en plástico estaría ben. Pero hai plásticos que escachan no congelador. En cristal, pois teria que ser un botiño pequeniño con un cristal tamén gordo e que non estea cheo de todo, porque calquera cousa que se meta no congelador, ao congelarse, dilata, e ao dilatar pode romper o cristal. Entón, sempre todo depende. Outra dúda sobre congelalos, que coincidistedes moita xente tamén a facerme esa mesma pregunta, é se para congelalos hai que lavalos. A miña recomendación é non. Por que? Eles, cando se alimentan, cúbrense, están sempre cubertos como unha capa de ácido láctico, de un pouquiño da crema do leite, que se lle pegue e tal. E se os lavamos, vamos a quitarlle toda esa protección e vámonos a cubrir de agua. A agua, cando se congela, cristalízase, forma como cristaliños, e iso pode os dañar. A parte de que a agua, cando se congela, aumenta a súa... ocupa máis sitio, non? A súa densidade aumenta, e iso pode os romper. Entón, a min pareceme moito máis beneficioso gardalos tal cual que a súa capa de protección. Escorreitos do leite, eso sí, pero sin lavalos nada. O que si hai que ter en conta, e así xa contesto outra das preguntas, é que aspecto teñen que ter os nódulos. O seu aspecto é blanco, bueno, non blanco nuclear, sino un blanco así un pouquiño amarillento. A estrutura pode ser como unha flor de coliflor ou un pouquiño máis estirados, e a súa textura é como gomosa. Aprétalos, volven á súa forma natural. Poden estar sin leite, o sea, gardalos en seco. Non, porque esa sí que é unha maneira que podemos dañalos ou matalos. É mellor gardalos no leite, na nevera, o tempo que nos faga falta, ou no congelador durante anos, pero en seco sí que morrerían, e máis morrerían de contado. Unha das preguntas máis repetidas por todas vós é: hai que lavar os nódulos cada vez que se lle cambia o leite? A miña recomendación é que non, porque os nódulos xa se ve que forman como se fora unha capa de ácido láctico e de leite, de cremiña de leite e tal, que é onde están ben, o sea, é onde mellor se alimentan, cando están así cubertiños con eso. Aparte de que esa capiña fainos como flotar no leite. Eso sábese porque cando os botas, cando lle cambias o leite, van para o fondo, e despois, cando xa está o fermento feito, os nódulos están todos na parte de arriba. Quitarlle esa capa non o vexo nin necesario, nin... é que non sei para qué. Aparte de que se a túa agua do grifo ten algo de cloro, porque é da traída, o cloro combate bacterias, matas. E non olvidemos que os nódulos de kéfir son como unha comunidade de bacterias e levaduras que, en contacto co cloro continuo, podense dañar, podense incluso matar. Entón, a miña recomendación é que para nada, non hai que lavalos. Para mí, eu non lavo nunca. É porque sei que non lavalos é unha boa recomendación.
Porque eu teño os mesmos nódulos desde fai anos e fanme un kéfir buenísimo de alta calidad, espeso e que están crecendo os nódulos felices e que aumentan cada semana. Entón eu sei que o estou facendo ben. Pódese facer requeixo ou queixo? Pois sí, co kéfir pódense facer un montón de recetas. Pero, bueno, non sería en este vídeo. Irei vos poñendo vídeos de recetas do kéfir pouquiño a pouco. Que tipo de leite hai que usar para facer o kéfir? Aquí sí que tendes un pouquiño de cancha para poder escoller o que mellor vos pareza. Pode ser con leite enteiro, semidesnatado ou desnatado. E incluso pode ser de vaca, de ovella, de cabuxa. Aí podedes escoller. Porque os nódulos o co que se alimentan é ca lactosa, exclusivamente da lactosa, que a lactosa é o azúcar que contén o leite animal, de xeito natural. Entón, podedes escoller que tipo de leite e de que animal. O que non podedes, por exemplo, é alimentar este tipo de nódulos con leites vegetales, nin tampouco con leite sin lactosa. Cal é a receta ou cales son as medidas exactas para facer kéfir? En realidad fan falta moi pouquiños nódulos para facer un litro de kéfir ao día, por exemplo. Unha cucharadiña sopera, non moi chea tampouco, para facer un litro de leite cada día. Pero isto tamén ten moitos matices, depende de moitas cousas. A teoría é que se lle cambia o leite cada 24 horas, o sea que un día inteiro tarda en facer un litro de kéfir, un puñadiño de nódulos. Pero esa é a teoría, porque despois hai que buscar un equilibrio entre temperatura, cantidad de nódulos e cantidad de leite que botemos. Os nódulos de kéfir son unhas bacterias e unhas levaduras que teñen maior actividade, digamos, están máis contentas, felices, comendo e alimentándose a unha temperatura que pode estar entre 15 e 20 grados máis ou menos. Se esa temperatura varía e está moito máis fría, aos nódulos non lle vai a pasar nada, pero vanse a alimentar, digamos, máis lentamente. Por iso, o kéfir, por exemplo, na nevera tardaría moitísimo máis en fermentar que fora da nevera. Pero tamén vai a influir se estamos no inverno ou no verán. E a temperatura que faga na vosa casa no inverno é máis no verán. Por todos estes motivos, non vos podo dar como unhas normas específicas de como tratar o kéfir. Hai no que ir vendo, o sea, é buscar o equilibrio entre a temperatura que teñades na vosa casa, ao largo do ano, a cantidad de nódulos que teñades, porque van medrando e ao mellor non nos damos conta e temos máis dos debidos no noso litro de leite, e a cantidad de leite que lle botemos aos nódulos, porque ao mellor hai temporadas que podes consumir máis e podes lle botar un litro inteiro, e hai temporadas que dis ti, bueno, pois botolle un pouquiño menos porque non o necesito ou así, e botolle un pouquiño menos. Por iso hai que buscar un equilibrio entre esas tres cousas. Pero, bueno, facendo como un resumen así general, sería, por cada cucharada sopera de nódulos, un litro de leite, un día ou un día e medio tarda en facelo. Onde é mellor facelo? Dentro da nevera ou fora da nevera? Pois depende. Con frío, xa sexa dentro da nevera ou no inverno pero fora, van a ralentizar un pouquiño a súa actividade física, digamos. Fermentar vai a fermentar igual, pero vai a levar máis tempo, vai a ser como máis lento. E hai certas diferencias entre facelo na nevera e facelo fora da nevera. Isto é, imaginádevos un bolo de pan. Vos amasades o pan e podedelo meter na nevera a fermentar dun día para outro. E ese pan vai a fermentar igual, pero máis lento. Pois ao kéfir pasa o mismo. E o sabor tamén é diferente. Se fermenta pouquiño a pouco e lentamente, sabe diferente a que se o apuramos moito
pola temperatura, dá igual, dentro ou fora da nevera, iso tens que probar ti como che gusta máis, tamén o que consumas, porque, por exemplo, con máis temperatura fora da nevera, faise como máis rápido, e na nevera faise máis pouquiño a pouco. Pero non é mellor nin peor, quero dicir, todo está ben. Cantos días hai que esperar para que se faja? A teoría é de 24 horas dun día para outro, pero non sempre é así. Vai a depender, xa digo sempre, a relación de temperatura, cantidad de nódulos que teñas nese momento no cacharro e a cantidad de leite que lle botes. O normal é entre un día e un día e medio, pero se se fai na nevera pode durar, pode tardar en facerse hasta 4 días. Outra pregunta repetida é se con calefacción se fai antes. Claro, porque se estamos no inverno e o faz fora e hai calefacción ambiental, ese caloriño vai a reactivalos, vai a facer que o kéfir se faja antes. O que si hai que conservar na nevera é o kéfir, o sea, cando xa está fermentado e o colamos e lle quitamos os nódulos, ese kéfir hai no que conservar na nevera, a non ser que o que queiramos é facer unha segunda fermentación para facer outro tipo de recetas, para facer unha especie de requesón ou para facer queso de untar ou así. Pero iso é outro vídeo, sería unha receta. Pero se o queremos tomar, conservalo na nevera, para que non faja a segunda fermentación e se non separe o suero do kéfir. E canto tempo? Pois non sei, é que a mí nunca me durou tanto, pero pódese conservar tranquilamente 2 ou 3 semanas, sin problema ningún. Ao mellor podedes notar que na segunda semana ou así está como un pouquiño máis ácido, pero desde logo non é un indicativo de que estea en mal estado ou que nos vai a facer mal. Tamén moita xente preguntoume por que o seu non lle queda tan espeso como teño eu o meu, non? Cal é o motivo? Tería que ver como o facedes, como o tendes, cal é o resultado que obtedes vós. Penso que por norma general, se vos queda moi líquido ou se corta na parte de abaixo, iso non está ben feito. O sea, o kéfir non se ten que cortar. E o motivo principal, que pode ser por varios, pero o motivo principal polo cal me arriesgo a dicirvos que é ese, é porque usades demasiadísimos nódulos para facer o vosso kéfir. E pensade que con unha cucharadiña supera pequena, agora vou a pesar canto pesan unha cucharadiña de nódulos. Chegaría para facer 1 litro de kéfir cada día e medio, porque agora, por exemplo, estamos no inverno, aquí en un día non se fai 1 litro de kéfir. A min lévame como un día e medio ou así. No verán non, no verán xa antes incluso das 24 horas só teño listo. Pero bueno, en resumen, que penso que a maioría das veces a xente ten demasiados nódulos para facer o seu kéfir. O kéfir nunca se pode cortar na parte de abaixo do cacharro, non se pode separar o suero do kéfir, a non ser que queiramos facer, eso xa repito, unha segunda fermentación para facer outro tipo de recetas. Pero para tomar kéfir non pode estar separado o suero do kéfir. E por hoxe nada máis. Espero que con este vídeo vos resolvera un montón de dudas, pero se tendes máis, porque algunha sempre pode quedar no tintero, facedema saber. E abaixo do vídeo, en comentarios, podedesme facer as preguntas que queirades e respondereivos encantada. Coidade do voso kéfir e sede moi felices!